Ola, moi bo día a todas e a todos. Hoxe estamos aquí, Casiano Mouriño, director da Banda Municipal de Música de Santiago de Compostela, e máis eu, presentando o ciclo de outono dos concertos da nosa banda, que baixo o título En tempo cos ventos, nestes tempos tan complicados e tan estranos, pois presenta, como decía a banda, un programa moi completo, diverso, do que dentro dun momento fará referencia Casiano, un programa que arranca este domingo, día 4 de outubro, no Teatro Principal, que vai a ser unha das sedes, pero non a única de todos estes concertos, porque a banda estará presente no Auditorio de Galicia, nos centros socioculturais tamén, pois a través de formacións máis pequenas, instrumentais máis pequenas, e que permitan percorrer unha serie importante de centros socioculturais. Sen máis, e rematarei eu despois, paso a palabra a Casiano. Ben, moi bons días. Como ben decía a concelleira, presentamos aquí o ciclo de outono da temporada 2020-2021 da Banda Municipal, e temos como lema, en tempo cos ventos. Quizás facíale referencia aos tempos que vivimos. Realmente, cando pensamos neste lema, era o doble sentido, non? In tempo é un termo, neste caso, a terminoloxía musical, que significa volta ao tempo, non? No transcurso dunha obra musical empezas unha interpretación e, de repente, hai un momento que vai un retardando, ralentando, o tempo vai máis lento, e o termo que utilizamos para volver outra vez ao tempo anterior é este in tempo, non? Daí ve un pouco a traducción ao galego en tempo, facendo referencia a ese concepto, neste caso musical, non? De in tempo, que afecta a lógica, e tamén ao tempo que estamos, non? Cos ventos, neste caso no século XXI, e os ventos que son as seccións de vento da banda, non? Daí ve un pouco este noso lema de facer unha programación, neste caso, enfocada aos tempos realmente en que estamos, non? E ben, como ben dicía ela, as actuacións que vamos a facer, os concertos serán, durante este ciclo serán 14, habrá 12 concertos, dúas actuacións, neste caso dos actos institucionais, e quizás destacar que si os concertos van ser no Teatro Principal, e máis tamén neste caso no Auditorio de Galiza, e faremos tamén neste caso, iso para encanto aos concertos sinfónicos. Vamos a contar con 4 colaboracións que eu sí que destacaría. O concerto do domingo día 11 contaremos con Abraham Cupeiro, un gran músico, que vamos a facer co espectáculo Pangea. Acaba de presentar fai 2 semanas este disco. Abraham Cupeiro, que é un gran músico que interpreta, neste caso, facemos un percorrido dunha viaxe sonora por todo o mundo, onde vamos, ele vai collendo os instrumentos de cada parte do mundo, os instrumentos ancestrais que ele vai a, neste caso, interpretar. Vamos a facer, un programa moi variado, que sería unha especie de viaxe sonora por todo o mundo, non? Dende América, África, Europa, Oceanía, todo isto. É verdad que é un concerto moi especial para nós, e tuvemos que, por a pandemia, adiado pouco a pouco. Esperemos que desta que sí, e vamos a facelo desta valla, vamos a facelo no Teatro Principal, perdón, no Auditorio de Galicia, o domingo día 4. Despois tamén, a semana seguinte, vamos a ter a sorte de poder contar, neste caso, con Esteban Batallán, que é o trompeta solista da Chicago Symphony Orquesta. Este é un rapaz que é galego, da provincia de Pontevedra, no concello, neste caso, de Barro, son o concello de Meis, somos casi veciños, por decirlo de unha maneira. Temos a sorte de, que é un dos músicos que saleu das bandas, da formación das bandas, chega ao máis alto, non? A ser trompeta solista, neste caso, da Chicago Symphony Orquesta, non? E vamos a contar con el para o concerto do 26, que vai ser tamén no auditorio, perdón, do 16, que vai ser tamén no auditorio. E aí sí que vamos a facer un programa variado con obras de Dukas, Wagner, Gershwin, Bernstein. Vai ser un programa variado, donde evidentemente o protagonista vai ser a trompeta, e ele como solista, non? Vai a demostrar os seus malabarismos, o gran dominio que ten do instrumento, ese alto virtuosismo, e vai estar acompañado pola sección de vento metal da banda, toda a sección de vento metais e percusión. Non vamos a estar toda a banda completa, vamos a centrar ese programa no que é a sección de metais e percusión. Xa digo, é un verdadero placer poder contar con ele, neste caso, como solista e invitado, neste caso, do ciclo este de outono, nesta temporada. Despois, outro dos solistas que das colaboracións que vamos a ter vai ser Alberto Pina, que xa é un compositor, neste caso ben como director convidado, no concerto do domingo 29 de novembro,
que será no Teatro Principal, que é un director e compositor xa de prestixio a nivel internacional, non? Xa ten estado outras veces con nós, habrá que é un placer traballar con el. En este caso fai un programa que ele titula Cores do Mundo, e destacar que tamén vai a estrenar aquí, que sobre todo vai a obra súa, Pompei. E despois outra colaboración que nos queda, María Pena soprano, que nos acompañará no concerto do domingo 13 de decembro, que titulamos Unha mañá coa lírica. Neste caso, María Penas tamén é unha soprano, neste caso galega, de Vila García, máis concretamente do Concello de Vilaxoán. Vai estar ela como solista, vamos a acompañar, vamos a facer un programa entre o que é a zarzuela e a ópera, a días de ópera e zarzuela. Eso en canto que as colaboracións. Despois, partiremos tamén o que é Cine Europa, que será o domingo 15 de novembro, que titulamos aí a banda de película, se proyectarán imaxes de bandas sonoras e nos poñeremos o que é a música en directo. Tamén participaremos, cerraremos o que é, neste caso, o Festival Atlántica, que será o domingo 6 de decembro. Este concerto que habíamos xa tido que suspender por motivos da pandemia. A idea é, neste caso, poder celebralo agora o domingo día 6 no Teatro Principal. E para iso contaremos o título era O gato con botas, un gato empezado, un gato en familia, e contaremos con Charo Pita, tamén, que será a narradora neste caso. E por outra parte, vamos a abrir un ciclo que sí que, neste caso, a banda nos centros socioculturais. A idea é de chegar a outro tipo de públicos e, neste caso, queremos facer un ciclo, xa digo, polos distintos centros socioculturais da cidade, chegar a banda aos barrios, neste caso incluso máis da fora do que é o centro de Santiago, e vamos a empezar este ciclo con unha serie de concertos por grupos de cuartetos e quintetos, xa debido tamén ao espazo, os centros culturais non teñen un espazo demasiado grande, entón, dándolle a ver que podíamos ofertar aí, vamos a empezar a ofertar este ciclo de concertos en pequenos grupos, cuartetos, vai haber un cuarteto de clarinetes que estará, neste caso, o xoves 22 de outubro no Centro Sociocultural de Fontiñas. O seguinte semana, o xoves 29, estará un cuarteto de saxofóns no Centro Sociocultural, neste caso, do Romaño. E o outro xa será, xa nos pasaríamos a novembro, e será o xoves 19, onde habrá un quinteto de vento metal, estará no Centro Sociocultural de Santa Marta. Estes son estes tres primeiros concertos que vamos a facer neste ciclo. A idea é seguir con este ciclo de concertos nos centros socioculturais, xa digo, levando distintos grupos, cuartetos e quintetos, máis evidentemente máis reducidos, para que poidan entrar no que nos escenarios dos centros socioculturais e acercar a banda ao que a todo o público, neste caso de Santiago, de distintas parroquias e barrios. E despois, neste caso, descaría destacar, pasaríamos os outros concertos que son xa digo, uns no Teatro Principal e outros no Auditorio de Galiza. Pasaríamos que tamén o meu destacar o que é o concerto de Nadal, que será o domingo 20 de decembro. E a temática será evidentemente referida coas datas en que estamos de Nadal. E por a miña parte non sei así nada máis a bote pronto. De alguna maneira recalcar a importante nivel deste programa de outono, deste ciclo de outono, a través de todas as colaboracións. Antes falaba Casiano de Abraham Cupeiro, todos recordamos un magnífico concerto que tivo lugar na Praza da Quintana o ano pasado. Contar con esa colaboración é algo importantísimo. A presenza de Esteban Batallán, que efectivamente eu creo que dentro da música clásica probablemente o galego neste momento que con máis percorrido, porque o solista da Chicago Symphony Orchestra e non é ningunha coña, polo contrario, eu creo que é eso, dos intérpretes que neste momento de música clásica adquire un nivel máis universal, non? E, por suposto, María Penas, tamén unha soprano excelente, no caso do concerto de
novembro, onde o director José Alberto Vita collerá a batuta do mesmo. Insistir en que a banda de música sempre está disposta para colaborar con todo o mundo, con outros colectivos, e aí están os programas que se fan ca Asociación de Amigos da Ópera de Compostela, acaba de participar dentro do Festival Plataforma, que tivo un grandísimo éxito todo o festival, pero tamén a colaboración da banda con Juan López, o compositor, se fixo un concerto preformativo na Praza de Praterías cos músicos tocando dende as ventás da Casa do Cabido e do Museo das Peregrinacións, onde a obra de Juan López xiraba en torno a unha recomposición do himno galego maravillosa, que tivo un grandísimo éxito. Colabora sempre neste caso co Festival Atlántica, que se veu adiado polas consecuencias do confinamento, sempre a súa presencia en Cine Europa nestes últimos anos, co cual, estamos satisfeitos porque a programación nestes momentos, neste tempo, cos ventos, con esos ventos tan complicados, nos permiten seguir un rumbo firme e comprometido ca música e ca banda municipal de Compostela. E pola miña parte nada máis. Rematan xa remataron os concertos dos xoves, comenzamos esta mesma semana, este domingo día 4, cos concertos habituais no Teatro Principal e no Auditorio de Galicia. Algúna cuestión? Sí, para Casiano. Non sei, abonos imagino que non se pode vender porque o tema abonos vai ben, entón non sei se vai haber algún tipo de desconto para a xente que mete máis entradas, como vais levar todo ese tema? Bueno, están coordinando desde o auditorio, claro, nos tempos que estamos, neste momento coas restriccións que temos, as entradas vanse con reserva de entrada, evidentemente o aforo é restringido, e vanse facer online, a información que teño online, a través da página de Compostela Cultura do auditorio, e aparte tamén a billeteira do Teatro Principal. Co aforo que a día de hoxe sigue estando vicente, que de 60 persoas no interior. Unha desgracia. Sí. Despois de todo o caso, como está sendo da volta aos escenarios, xa lanzar este programa é un pouco ir volvendo hacia a normalidade, non? Boa intención. Volver hacia a normalidade, pero agora vamos a estar un pouco con máis restriccións, non? Pero, evidentemente, nos queremos, xa digo, a situación é adaptarse a nova situación, novos protocolos, a distanciamento. Os espazos é complicado porque hai que manter o espazo entre os intérpretes e temos que, adaptarnos, non queda outra, e tamén o escenario, neste caso do auditorio, o que é a sala mostra, tuvemos que ampliálo para poder entrar todos, e facer ao mesmo tempo, ensaios máis seccionais para que, de alguma maneira, os espazos é o que nos permite neste sentido, non? Por iso tamén é o que de facer concertos tanto no auditorio como no teatro, para poder entrar o que toda o ter que manter a distancia de 1,5 metros, e sobre todo tamén se compraron mamparas para, evidentemente, estar na máxima seguridade para os traballadores. A verdad que é unha situación atípica, non? Pero, non queda outra que ir adaptando e intentar, de alguma maneira, dentro da normalidade que nos permite, seguir apostando pola cultura e facendo música, non, os concertos. Pero, xa digo, é unha situación extraña. Facendo eso de tocar música tan separados, distanciados, ou que normalmente estabades en grupo. Sí, gracias, estamos máis separados, a escoitarse é un pouco extraño, pero, non queda outra que irse adaptando e nese proceso estamos, non? Teño que dicir, neste caso, que por parte dos compañeros teño toda a colaboración deles e a disposición para, que o traballo sexa o máis fluido posible, e evidentemente mantendo, xa digo, sempre os protocolos de os hidroxeles ao entrar, a salida, mascarillas, evidentemente as que se quitan as mascarillas para tocar, porque os instrumentos evidentemente para tocar temos que quitar a mascarilla, solamente eu neste caso, además os de percusión, sí que temos que a mantemos, os demais sí que a quitan para tocar, e cando se levantan, teñen que poñela.
Bueno, un pouco, pois, ao terminar, pois, desinfectar o que tanto os atrís, a todo eso, os papeles, bueno, un pouco adaptarse a nova maneira, non? A esta nova situación. Coller novos hábitos que nos costa, a veces incluso hai despistes, porque a xente, claro, non se dá conta de que cando acabas de tocar, pois, tens que volver a poñer a mascarilla, non? Pero, bueno, en xeral, xa digo, ben, adaptándose o que é a nova situación. Sí que para ensayar temos un pouco de problema polo distanciamento, a veces para poder escoitarse ou estar máis separados é un pouco máis complicado. Pero, bueno, aí estamos nesta fase que esperemos que podamos volver pronto á normalidade. Comentamos outro día con Filarmonía que foi a sensación de ter máis xente no escenario que no público. Supoño que un pouco tamén absurdo para vos, non? Nunca mellor dito. Imagínate, o Auditorio de Galicia con 60 personas, na Filarmonía outro día non sei cantos eran, pero son 50, non? Normalmente na pandilla casi tanto público arriba do escenario como abaixo, non? Pero, bueno, os protocolos non marcamos nós, evidentemente as autoridades sanitarias e non queda outra que cumplilos, non? Pero, bueno, o que toca é, bueno, esperemos que isto vaya a mellor e que poidamos a ter un pouco máis de aforo, non sei se na normalidade do 50 ou 75%, non? Estando ainda nestas restriccións. Pero xa digo, o que intentar é, bueno, tirar para diante, que a oferta neste caso eu tamén teño que recalcar, non? Recalco moitas veces que para poder facer toda esta oferta musical na banda municipal contamos con grandes profesionais, non? Para poder facer este tipo de programación hai que contar con un gran nivel, con grandes profesionais, e pois tamén, evidentemente, nós somos partidarios de traer colaboracións de grandes músicos, neste caso, este ciclo coincidimos con Sacando Pina, que non é galego, os outros son galegos, non? E tamén nos gusta de unha maneira pois tamén promocionar o que é os nosos músicos, non? Pero, bueno, con todo eso, pois unha programación variada e de calidade, porque hai. E para a Concelleira, bueno, dentro do que cabe, a programación do outono, supoño que nin tan mal, non? Nin tan mal. O de outono e a Filarmonía, a ver, eu creo que representa moi ben este mes de setembro que estamos a piques de rematar, non? Tivemos unha actividade intensísima e de moitísima calidade, froito do que xa estaba programado para este último cuatrimestre do ano, e froito tamén das circunstancias, non? Porque setembro recolleu e os meses que faltan, pois moitas dos programas que estaban previstos para os meses de confinamento, non? Falamos de lugares de órganos, falamos do Festival Plataforma que estaba previsto para maio, falamos de outros concertos e programas de artes escénicas que estaban previstos para esas datas, non? E iso, pois, xerou unha situación, e moitas cousas tamén que nos programamos un pouco co compromiso adquirido co sector, non? Para poder, pois, poñer en valor o grandísimo patrimonio e poñer en valor ese tecido cultural tan extraordinario que ten Compostela, era a nosa obriga e a verdade é que estamos moi satisfeitos. Onte rematou Maré, tivemos a gala de Aritmar incorporado ao festival, saiu moi ben, estamos tendo en xeral unha resposta fantástica por parte da xente que está acudindo contentos a todas estas propostas. Pois nalgúns casos favoreceunos a climatoloxía, realmente casi todo o tempo tivemos moi bo, bueno, exceptuando esta fin de semana que aínda con esa chuvia e ese vento pois permitiu que as actividades de Maré estiveran cheas todas, non? Bueno, é a nosa obriga, estamos satisfeitos e contentos, bueno, tamén contrariados porque non se lle permita a actividade cultural neste momento en Compostela pois ampliar o número de aforos cando estamos garantizando constantemente esa seguridade que exixen as autoridades sanitarias, non? Creo que o repetín aquí en multitude de ocasións, sempre que teño unha rolda de prensa o repito,
dende o día 2 de setembro, que foi cando a Xunta acordou para Compostela pois a reducción do aforo no ámbito cultural, que son eses lugares, eses espazos, tanto nos espazos públicos como nos equipamentos pechados, nos estamos garantindo a absoluta seguridade nos mesmos, non? Para nós é absolutamente imprescindible cumprir con esos protocolos, porque creemos absolutamente necesario esa garantía para recuperar, para animar a xente a que participe e ter a confianza de toda a cidadanía para entender o que nos entendemos e que a cultura é segura nestes tempos, que a cultura é imprescindible, necesaria, que sana e que axuda a levar tamén todo con estas circunstancias con outra actitude vital, non? E, polo tanto, nos seguiremos programando para poder ofrecerlle á cidade pois o programa cultural que merece. Algúnha cuestión máis? Pois nada, moitísimas gracias a todas e a todos. Creo que esta semana teremos algunha oportunidade máis de encontrarnos.